2 da tarde, 20 graus na Coruña. O ceo está nuboso, vedes que hai bastantes nubes, algunha é algo negra, porque pola tarde parece ser que vai pingar. Pero danos igual, con nubes, con sol, esta praza de María Pita, con estas galerías, esta pedra, estas cores, estas flores que hai aquí, mirade que flores, que bonitas, canta cor. É que a Coruña ten unha cor especial. Dame un A, dame un I, dame un R, dame un E. Ai, corazón, se fose só aire, vento, o que temos hoxe en Ribeira, para que choveu, pillounos en plena grabación, agora son as 2 da tarde, 19 graus, e insisto, se fose só aire o problema que temos hoxe. Ai, compañeiros, como me gustaría dicirvos que temos unha tarde solleira aquí en Padrón, pero vai ser que non, temos 19 grados ás 4:30 da tarde, esa vai a ser a máxima do día, ceos toldados e unha chuveira, non é moi forte, pero molla, así que xa sabedes, hoxe buscade resgardo e a tomar un cafeño. Boa lá, que estou empapada. Estamos xa, Lo, gracias por esperar. Que poñamos por aquí? Posme un día de praia, por favor. Día de praia non me queda. Pero se estamos en tempada. Xa, que queres que che diga? Eu hoxe teño, nubes e claros e tamén teño un pouco de choiva. E a choiva como a preparades? A choiva preparámola con carácter repentino. Ponme nubes e claros daquela, vale? Perfecto, unha de ceo semicubértolo. Ok, o que sí, como teño a cociña chea, o sol vaiche tardar un pouquiño en sair. Queres un entrante antes? Teño refachos de vento frío ou treboada eléctrica, o que ti queiras. Non, deixa estar. De beber, auga non me poñas. O que queiras de beber menos auga. Nada, non queremos nada? Bueno, pois nada daquela. Moitas gracias, Rula? 7:35.